hidrosfera. A maior parte da Terra está formada por auga. A auga divídese en dous grupos. A auga salgada ocupa 97 partes de cada 100 e podemos atopalla nos mares e nos océanos. Tamén hai auga doce, que é o 3% restante e podemos atopalla nos ríos, nas águas subterráneas en forma líquida e conxeada nos poios, nos glaciares e nos cumes das montañas. O ciclo da auga. A auga está en constante movimento. O ciclo da auga ten 4 partes: a evaporación, a condensación, a precipitación e o retorno. Cando o sol quenta a auga, esta se evapora. Isto chámase evaporación. Cando o vapor de auga se refría, convértese en nubes, é dicir, condensase. Isto chámase condensación. As gotas de auga van medrando, aumentando de peso, e caen en forma de chuvia, e chega aos ríos. Isto chámase precipitación. A auga dos ríos volve ao mar. Isto chámase retorno. As augas mariñas. As augas mariñas son as dos océanos e dos mares. Hai 5 océanos: o Índico, o Glacial Ártico, o Glacial Antártico, o Atlántico e o Pacífico. Todos xuntos forman unha gran masa de auga salgada. As augas mariñas están en constante movimento. As ondas son os movimentos da superficie mariña producidas polo vento. As mareas son subidas e baixadas da altura do mar. As correntes mariñas son desprazamentos de grandes masas por diferenzas de temperatura da auga. As augas superficiais e as subterráneas. As augas continentais son as augas que están nos continentes. Normalmente solen ser augas doces. Agrúpanse en augas superficiais e subterráneas. As augas superficiais son as que están na superficie terrestre, por exemplo, a dos ríos, lagos e a auga dos glaciares e dos dous casquetes polares. As augas subterráneas son correntes e depósitos naturais que van polo interior da Terra. Fórmanse cando a auga da chuvia se filtra pola terra ata que choca con rocas impermeables. Alí acumúlase a auga suficiente para formar acuíferos e ríos subterráneos. Podemos atopar auga doce nestes lugares: un glaciar, que é unha capa grosa de xeo que se produce pola acumulación de neve; un río, que é un curso continuo de auga doce; un afluente, que é un río que desemboca noutro río; un acuífero, que é un depósito de augas subterráneas; un manancial, que é un lugar por onde afloa un acuífero; e un torrente ou barranco, que son cortes no terreo que transportan auga cando chove. Os ríos. Un río é unha corrente continua de agua da superficie terrestre que se desplaza cara ao mar. Nos ríos distínguense a conca, que é o terreo polo que discorre un río principal e os afluentes; o leito, que é o lugar por onde vai a auga dun río; o caudal, que é a continuidade de auga que leva un río. Pode variar, depende das estacións do ano. Curso, que é o percorrido que fai un río. Divídese en curso alto, que é onde está o tramo do nacemento, ten moita pendente; curso medio, que é o tramo que adoita ir por chairas e ten menos pendente; curso baixo, que é o tramo que está cerca da desembocadura e ten pouca pendente. Os ríos de España. Os ríos de España son moi variados porque o relevo inflúe na súa longitude e o clima inflúe no seu caudal.
Hay tres vertentes en España. La vertente atlántica, que é a máis extensa de todas. Nela, os ríos son longos e caudalosos. A vertente mediterránea, na que os ríos son curtos e pouco caudalosos, a excepción do Ebro, que é moi longo e caudaloso. A vertente cantábrica, que é a máis pequena de todas. Nela, os ríos son curtos e de caudal medio. Os ríos principais da vertente atlántica son o río Miño, o río Douro, o río Texo, o río Guadiana e o río Guadalquivir. Os ríos principais da vertente cantábrica son o río Eo, o río Navia, o río Nalón e o río Nervión. Os ríos principais da vertente mediterránea son o río Ebro, o río Segura e o río Xúquer.